E bate fado, e bate ben, ti é a causa do meu desdén. E ti de quen ves sendo o programa no que se monta xente neste coche. Hoxe temos a raíña da sostenibilidade. Conecta ca natureza. A ver quen ven. Eu xa sei, a chove é bueno coller que se me molla. Aquí temos a nosa querida... Así da gusto, Vladimir! Taxista, Que tal? ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Boas. Raíña da natureza. Sí, poderías chamar así. Digo, Se queres imos por aquí, a dereita. onde me levas? Pois mira, vamos ver Péchame a a porta. piscina. Sí, Foi péchame a emoción, porta, foi por emoción. favor. Foi emoción. Por aquí abaixo. Ahí está tráfico. Imagino. Hola. Que perigo estar contigo aquí no coche. Ti sempre rasa porque non nos mate. No, non pasa nada, aquí vai con cuidado que... De momento non houve ningún tipo de altercado. Quen fai estes badés? Este es badense para literalmente frenar, mira a costa que hai aquí. Estoy subandando, fas un culo aquí. Hostia, que esas Home, mascachas mira esta que costa, Dios, En bici para arriba, xente, ollo, Mi ma... Vas. É un territorio comanche. Xa, collesme o primeiro desafío, director. Mi madre, esto é desafío total, Bueno, que tal? Que tal o instituto? Instituto. Pois sí, o instituto. Teño 30 anos, por favor. Bueno, a xente dime que teño menos. Eso sempre me Tes halago. 30 anos, Teño 30 anos, tío. 30 anos. Cantos tiñas? Eu... Cantos minutos? Es maior que a min, pero... Diríache 33. Ou 34. Sí? 33 anos. Vamos! A edad de Cristo menos un mes. Eu non sei por que se di eso, non teño idea. Pero... Sí, señor, 33 anos. Bueno, entón, que tal? Todo ben. Todo ben. Co tema do libro un pouco liada, pero bueno. Ah, sacaste un libro? Sí, saquei un libro. Vou fazer que non o sabía. Pero... sacaste un libro, sí. Sí, Como se queres chama? saber como se chama? A ver. Igual non o sabes aínda, pero... La naturaleza es mi vida. No. Eres naturaleza, Oh. guía para vivir despacio y reconectar con lo esencial. Gustaríame facelo en galego, pero para iso tenme que contactar un editorial galega. Deixámoslo aí. Deixámolo aí. Deixámoslo aí. Que surja. Como foi o proceso de escribir un libro? Porque ten que ser... Eu non teño nin idea do proceso que é facer un libro, pero ten que ser unha canteira que nin Dios. O problema é ver a folla en blanco, tío. O problema é arrancar. O problema é arrancar, sí. E o inicio... A ver, é que eu moitas veces o falaba ca miña familia porque nas entrevistas que me fan agora é como influencer, bióloga, creadora de contenido e escritora. Eu en plan, non me considero escritora, aínda que teña un libro. Non sei como dicilo, hai a sensación de... Non é difícil. Non sei, en plan, sí, escribín un libro das cousas que falo en redes sociais, pero para mí un escritor ou escritora ten que escribir moitos, non sei como dicilo, moitos Sí. máis quizás. E aparte, Outro tipo de temática, non sei, no meu cerebro está relacionado con outras cousas. Entón, claro, primeiro a folla en blanco, despois cando vas facendo como un esquema, guíoche ou estás un No, pouco deixa. Vou meter aquí por dirección contraria. Chao, señora. faz como o esquema do que queres falar en cada un dos capítulos, tal, entón como xa tes como a columna do que queres, xa vas escribindo e sí que é moito máis sencillo, pero o inicio dache un pouco de reparo, dicía, eu falaba ca miña editora, era como, é que non sei se o estou facendo ben, porque tamén é a miña primeira vez escribindo un libro. E tes moitísimas dúbidas e demais, claro, non sabes. Claro, e despois, por exemplo, o traballo da editora é dicirche, pois, por exemplo, envíalle o primeiro borrador a ela, como, mira, isto explica un pouquitiño máis, ou isto xa queda explicado, non fai falla poñer este párrafo, e fai cousiñas así. E despois, pois, bueno, o tema da portada, das ferias, bueno, moito traballo, Moito choi. que non se vexa, basicamente. No, é que aparte, bueno, é o peor traballo, que non se ve. E ao fin e ao cabo, ti cando está aí o libro e Claro, tal, bueno, como sí. un vídeo. Como Ti os vídeos, sí.
ves aí os un 15 minuto, segundos, sí, claro, pero- 30 segundos, pero o traballo que hai detrás. O traballo que eu levo con 2 vídeos na recámara que levo un mes e pico. Editar. Non, para facelos, para facelos. gravar, Para gravar. xestionar e todo isto, sí. Momo, sí. Que van gustar, pero... Sí. Sí. Sí, porque son marcas locais que Ah. e deixaronme gravar na fábrica e, bueno, estou... Bueno, dentro. publicaste algo. Publiquei, pero non dixen. No, pero ya. Foi en Arzúa. Arzúa, sí, dixeches, vale, vino. Eso vino. Sí. Oh, Pero vai sí, estar guai, sí, vai estar sí. guai. Sí. Sí, a ver, o tema... Se vienen cositas, pero a fuego lento, como digo eu. Pero as cousas fanse ben. Sí. Fanse ben. Estou impaciente porque como non saco contido nestos días, é como... Estás así con tensión. Pero bueno. Pero ti ves, xestes de Musicali, non? Musicali. Musicali. Todo desconectado totalmente do que era Musicali. Sabía que facían como lip sync, non? Pode ser. Sync, trends, bailes... e Que era xa vai. TikTok ao principio. Sí. É que realmente Derivou. Musicali non é que derivase que cambiou o nome a TikTok. Vale. Pero logo eu pensaba que era outra rede social. Non, pero era que exactamente a mesma mesma, aplicación, cambiaron o branding, cambiaron o nome, Ajá. foi Musicali TikTok, por eso hoxe en día teño verificado, porque eu daquela tiña unha corona, que era o verificado. Nos perfiles, E como te poñerche daba? unha corona. E por que che daba? Pois mira, directamente eu en Navidades, en 2016 ou 17, Ah, sí, nunha desas Navidades, de repente, esperteime cunha mensaxe dun creador de contido amigo meu de Uruguai. Tiña tropecentos whatsapps desa persoa en plan, deronche a corona, non sei que, claro, eu estaba dormindo. Eu sempre poño o móvil en silencio cando durmo, sempre. Entón, claro, desperteime e vin que literalmente habíame posto a corona pola noite. E non sabes por qué. Daquelas tiñas que cumplir como uns requisitos, tal, de seguidores, tal, non sei que, pero tampouco sabías a ciencia certa se ibas a ter a coroa, sabes? Pero bueno, eu encantada, porque hoxe en día tiño verificado en TikTok, así Entón ti xa me daches co verificado. En TikTok? Sí. Claro, porque fixeron un cambio de branding e de nome. E ti xa eras Blondie Muser antes. Sí. Bueno. Non Eres non seductora 60. No. Tu chica bonita, 13. Claro, sí, tú. Non, tiña outro nome que vouche dicir que nunca o dixen, Veña, va. Va, Torrrr. que tamén era en inglés, que dicía What Paula Says. Ses. O que decía o que di Paula. Vale. Vale. Ti, Says, pero a cantante... Pero sí, non sei por qué, deume por cambiar o nome, porque non me convencía moito, e quedou Blondie Muser. Muser e de Musicali, porque a xente que facía Musicalis eran musers, igual que hoxe o que fan. TikTokers, Instagramers, eran musers. Sí. Musers. Tiñas cantos anos de que era, cando estabas con Musical? Pois daquela estaba en segundo de carreira, 20 e pico. Eso recordar. Un Musical, porque aparte, eu xa te digo, eu vio, pero como está aí, nin mo tuve nunca, non sei, nin foi porque literalmente foi por unha ruptura. Que xusto me pillas agora con outra ruptura, entón isto non me mataba, pero bueno, foi como unha ruptura que sí, destes momentos que non queres sair da cama, que estás como super agobiada, triste, tal non sei que, entón estaba como vendo as aplicacións para... Eu son moi de xogar a xogos de... Non como Candy Crush, pero sí que me entreteña un pouco. Sí, do móvil. Sí, eu estaba buscando como algún xogo para entreterme e ter a cabeza. E nada, pois fixen así e de repente vin Musical e aplicación de vídeos, tal, entretenimento e dixen... Que carallo é isto? Que carallo, sí. E descargueina, estiven vendo vídeos, tal, non había prácticamente creadores, daquela había un ranking de me gustas. Ranking de me gustas? Sí. Entrabas nun apartado que había un ranking de España e do mundo, que eu entrei nese ranking, porque claro, había tan poucos creadores que o día que ti estabas arriba de todo cos me gustas que conseguiches no día anterior, estabas arriba de todo, e se estabas no top 1, moitísima xente víate de toda España e do mundo. Entón era unha movida, porque claro, conseguías
unha viralización nun día. Enorme. Tío. Era unha locura, era unha auténtica locura. Pois sí, a raíz dunha ruptura, literalmente. E cal foi o teu primeiro vídeo aí? Ou o segundo? Ou que fixes? Un lip sync en horizontal. Porque claro, non estaba feita o tema de gravar en vertical, fixen un lip sync en horizontal. E teño ese vídeo aínda. Canción. É que non sei o nome, pero era unha canción que era tendencia daquela. Non sei, despois digo, che. Pero bueno, era unha... Riña vai todo. A de Ninjures. Estaría guai, non? Unha danza. Foste a creadora. No, que flipoume porque claro, eu non coñecía a canción da Borriña de Ninjures. E outro día falei como, bueno, teño un primo que é músico de jazz tal, e díxome, boa, gravei outro día unha canción que lle gustaba moito a unha tía boa miña. Escoitei a grabación de vai meses. É a maldita Borriña, tío. Cantada, pero co ritmo de cantareira, sabes? En serio? Claro, é unha canción galega. Tradi. Claro, tradicional, que eu non tiña coñecemento de que era unha Eu tampouco, canción sí. tradicional. E que dime en plan, que? Flipei. É que a ver, hai moitas que as Tanxo, fillas, No, hai moitas, pero collen xusto- tradi e... Claro, concretamente esa, eu non sabía eu tampouco- que era tradicional. Eu tampouco sabía que Sí era que as tradicional. outras sí as coñecía, pero xusto esa non a coñecía. Eu, a verdade, que tampouco sabía, Pois sí. E así foi. Unha Pues, ruptura, pero- tío. Sí, sí, por aquí, terrible, sí, total. dalle. Más que aquí faste un pouco de... Por unha ruptura. Xa ves. Que chungos Ás son as rupturas, veces nin tío. tan mal. Xa ves. Sí, non, fora coñas, o libro Hai unha- axúdache a baixar ritmos, literal. Falas da xestión emocional. No, porque penso que é un tema que cada persoa ten que tratar da súa maneira, pero sí que falo de, por exemplo, teño un capítulo dedicado a por que non nos podemos aburrir hoxe en día, tío, que as redes sociais. Porque non somos capaces de estar con nós mesmos, tío. De dicir nada. O día do apagón, moita xente deuse conta que non é capaz de aburrirse. Sabes cando me dei de conteo? Cando? Nun examen de oposición. Hostia, pois un momento bastante... No, Bastante. pero porque tens que estar sin móvil e sin nada Ujú. durante 40 minutos. Xa ves. Estás así. Estás. Como que Está raro. raro. Notas o mono, quizás. Sí. Notas o mono. Pero é que, claro, é iso, é raro. E diste, hostia, estou aquí, que fajo? Estaba co boli, sabes, eu, bueno, con lápiz, tal, hijo, ui, Ui, quizás teño un problema co móvil. claro, e eu teño, o sea, para darlle o uso a hora de editar, porque eu fago todo co móvil, ao fin e ao cabo, Ujú. teño 5 horas, algo. Eu teño moitísimos triste. Eu Moitísimos. teño 5 horas e pico, cara. É que claro, xa editamos no móvil, xa conta. Claro. Que mínimo, Gravar. unha horiña, estou editando tranquilísimamente, se lle meto moita presa, unha hora e o máis, Claro. pero de normal. Pero o vídeo tamén, claro. Sí, pero de normal, bueno, unha hora non che quita ninguén. Despois, no momento que publicas tal, pensas un pouco no texto que vas poñer. Non sei, tipo, nos teus son quizás un pouco máis cortos, pero bueno, Claro, poño o título que claro, bueno, que chama a atención. que inclúe o vídeo. Claro, claro. Non sei, gestión de mails. Calquer cousa que evidentemente é o mesmo móvil que tes para uso personal, entón os whatsapps que tes ca tua familia, Claro. sexa tamén suma o tempo ese. Despois entras, non te pasa isto de entrar inconscientemente por calquer cousa? Sí. Ou desbloquealo. Desbloquealo, sobre todo desbloquealo, máis que É que desbloquealo. eu mirei o contador de desbloqueos nun día dixen. Ai, podes ver eso? Sí. Despois así non che Vale. queres. Ese, Pero ese sí que ten que tes aí meter. con ti. Sí, claro, sí. Pues entonces sí que se ve. Buah. Vas flipar, Pero de inconscientemente que fas un... E gardas o móvil. E non queres ver nin a hora. No, Nin... no, é como que hai. Sí, é como que o teu corpo é como... Sí, o teu corpo precisa desbloquear o móvil. É para reflexionar, é como sí. un apéndice, tío. Totalmente, que de feito ti ahora dis, estou sen batería. Sabes esa frase? Non teño móvil sen batería. Estou sen batería. Estás ansioso, tío. Porque a mí cando estou co 2% ou estou como... Este ahora, xusto ahora, chamame alguén ou necesito un huevo.
non sei, estás como en tensión. Eu dicía, tío, vai anos que podías estar na casa tranquilísimamente, sen móvil, chamabanche o fijo, quedamos ás 8, ok, non sei que tal. Estabas fora, Tío, ninguén, podíache pasar calquer cousa, tío. tío, joves perdeches o móvil? No. Quer decir, ou roubaroncho, nunca. No, toco madera. A min, non sei a verdade que será dese móvil, tío, un Nokia Express Music. Ni idea. Buah, tío, bueno, daquela Un Nokia, estaba bastante de irrompible, moda. seguro. Sí, levou como un templo eso. Eu tiña un Nokia que era así como un ladrillo. Era como un rectángulo así. Sí, pode ser. Ah, con un rectángulo. Era así, e así como un filo. Hostia, ahora pisme. Bueno, Non ao lembro caso. como se chamaba, pero... Eu, ese móvil, bueno, pues un día de festa, cheguei á festa, non era perdino de festa a saber como ibas, non. Eu cheguei ali, eu tiña o móvil no bolsillo, e que eu cheguei ali á festa, puxámonos a facer botellón, Vale? pero levaba literal 20 minutos. Que Antes non collías o móvil tanto a menudo no bolsillo. No. E di, chama aí a... E cando fun coller o móvil no bolsillo, non estaba. Eu non me movín do sitio, estábamos ali no coche e tal. E claro, empecé a buscar debaixo do coche, por aquí vai. Sí, oye. Debaixo do coche, nos asientos, chamadame aí, non sonaba. Perdín o móvil. Robouche un amigo móvil? Non estaba. Non estaba. Roubaronche, tío. Pero non sei onde foi, ou me quedou nunha leira antes, non sei, desapareceu. Botei todo o fin de semana sin móvil. Pasou algo? Nada. Nada. É que estaba, De chill. sí, nada. Non pasou nada, absolutamente nada. Agora, un fin de Claro. semana sin móvil. Pero, por exemplo, ti, cantos números de teléfono te sabes? Porque eu moitísimos, tío. O da miña nai, Eu seime moi... o da casa dos meus abuelos, e o da miña casa. O da casa dos meus pais, bueno, o fijo. Eu seime prácticamente todos. Sí. Os da miña familia. A ver, sí, dime. Sei, tío. Hola. Pero... Empeza seguires por aprendo. O sea, non, acaba por... Pero empeza por 7 algunhas, Sí, eso Eso é liada, pertúrbame bastante. Eso é En que momento xa hai tanto número o de teléfono? paso do tempo, Flipas, igual Se que as acabaron- matrículas, tío. Ora van pola N, Sí. Que un merquei coche e ia pola M. Ti tes unha M. Sí, sí. Pois esta vez vim outro día un N. Vas volver a entrar, sabes que vas Sí. volver a entrar na rotonda que te pitaron, ¿no? Ai, Dios mío, outra vez esa rotonda. É interminable esa rotonda. Ai, Dios mío. Ti pouco a pouco. A xente está moi enfadada. Moi Por aquí. enfadada, está moi estresada esta xente. Sí. Como xestionas ti o estrés? Cando tes unha Es que promo, bueno, ti podes tam- ir- non, pode ir por aí, non? Podes ir, sí, sí, sí. Cando tes así moito traballo, moito tal, como xestionas ti o estrés? Mal. Fatal. Mentiríache que o levo ben, pero sí que intento baixar revolucións da forma que sexa. Se un día preciso literalmente gritar dentro do coche, Falo. sí, bueno, eso é xa unha cousa que estou con uns niveis de ansiedade altos. Se teño que gritar en plan... E xa quedas tranquilo, fíxate. Quedas tranquilo. Unha vez. No? Pois tes que... Porque quedas tranquilo. Despois, ir a andar. É unha cousa que me dixo a psicóloga, que eu non tiña moi en mente, pero díxome, cando estés estresado, sal fora da casa. En plan, Sal e anda. anda. Para ter outros estímulos e non estar pendente do que está pensando a cabeza todo o rato. E funcioname bastante. Bueno, a min pásame co exercicio. Tamén, Sí, claro, facer exercicio claro. tamén dixo a É que psicóloga. por min tal. o Mínimo gimnasio... 3 veces facer algo de exercicio, se non podes andar tamén. Sí. Ti estás forte, tío. É todo, Ti aquí reventas o volante. é todo pienso de joro. Ti que estás en fase de... Non sei as fases que hai. Hai unha fase de volumen Estás ahora en volumen. volumen. Pero bueno, ahora Porque cando chega o brao é a fase de definición para estar guapitos para la playa, Ujú. sabes? Eu sempre estou todo ano en volumen. No. No, sí, no sentido de que non estou pendente de... Bueno, sabes. En plan, en definición, mantemento. tío, pasades fame. Eu teño unha xestión, é que eu son moi cazurro. É que Eu a teño- xente que eu vin con definición, digo, tío, come un pouco máis. Eu cando teño un objetivo vou full a por el. Entonces
eu como meu preparador, eu teño un preparador físico, Sí. e dime, hai comer isto. Eu como todos os días, mira. Pero eu, por exemplo, eu non teño un problema en cear fora, O sea, Vale. non son de ai, no, que comí isto. No. E agora vamos ahora mismo, Gabi, vamos a este restaurante de comida peruana. Xusto estaba pensando en comida peruana. Que esta conexión? En serio. Xuros pola miña. Pois veu ahora a lucidez Nacho. peruana. Tío, hai un peruano moi rico en Vigo. Sí. Sí, é que prímome é un tailandés tamén. Bueno, sigue contigo. No, sí, que podría... Didesme agora, vamos a comida peruana. Adiante, aparte a mí Vale. encántame comer. E disfruto moitísimo comendo, Ah, sabes? E non son unha persona nin que coma cos ollos, nin que... Eu probo de todo. A min dicen, vamos a comer calquera cousa que non sea habitual comer. Lentillas cun Nocilla. nocilla. E dicen, no, que este plato é innovador. Eu como. Vale, E pois dixo, pues non me gustou. vale. Pero Vale. probas. Probo. Probas. Eu probo, eu son de probar. Eu son dos que din, se non probas, tampouco podes opinar. Sí, tal cual. Bueno, quizáis eu algúns platos quizáis non os probo. Comes moito cos ollos? No, pero sí que hai certo, bueno, que quizáis por, non sei, algúns platos quizáis che digo, pois non, por exemplo, a comida cruda non a levo ben. O sushi, se un día ti está cheo o sushi, doucho todo o sushi para ti. E non pasa máis. Os dous contentos. A mí o sushi gusta. Eu ten que ser un sushi que... Eso que non son de peixe, eu son... Eu non son capaz de comer nada que este crudo, en xeral. Non son capaz. Por exemplo, para puña. E es caracoles. No. No. Ancas de rana, tampouco. Ves, nas comín. No. Que máis cousas así? Non te Que perdes nada. caracoles soy yo, Non te perdes nada. No. Non te perdes nada, sí. Bueno, mellor. E sí que, mira, por exemplo, outro día estaba en clase de costura, pregunteilles, oye, mira, un menudo día preto de aquí, tal, non sei que, e díxeme un chico, todo así un pouco inseguro, díxeme, bueno, eu coñezo un sitio, pero o sitio non é moi aesthetic. Eu dixenlle, dame absolutamente igual como se tiño que comer no suelo. E dime, o que si vas comer un menudo día moi barato é comida da boa, dixen. Esa. Trae pa cá. E fun, estaba dúas aboas na cociña. Dúas aboas, tío. O que había en todas as mesas, unha botella de viño xa posta ali. Mira, por se me pel de galiña. Esa é a boa. Unha sopa, tío, que eu dixen, tío, a miña aboa teletransportouse a este restaurante. Esa é a boa, tío. 11 paus. Buah! 2 platos, postre, café e auga. E dixen, tío. É que gusto, tío. O sea, cando non tes necesidade de que o sitio sea chic ni nada desto, tío, mola tamén. Non teño ningún problema. Ningún problema. E o sitio, evidentemente, non era un sitio instagrameable, ni moito menos tal. Ensinarei no YouTube, Sí. no canal de YouTube, un pouquitiño de nada, pero sí, está guai. Vas a facer vlogs? Sí, vlogs, pero pouco a pouco. Estou facendo como estas semanas, pero porque teño cousiñas que sacar. Bueno, non vou dicir al que No, non está, dixas porque porque isto é atemporal. Esta temporal, de feito, non se anunciou o Papa, nin morreu ningún Papa. Vale, nada, non pasou nada deso. De feito, Quen che día quen che dixo De que feito- morreu o Papa? igual hai un apagón. Xa o comentamos. Hai un apagón. O día do apagón, moita xente deuse conta que non é capaz de aburrirse. Houve un sei, apagón. Non sei, na túa casa houve un apagón? No, foi a luz, tampouco. pero igual era do térmico que saltou. Saltaron os plomos, Os e plomos. non miraches ben. E igual, claro, aquí isto é... Totalmente algo, un suposto. De feito, non levamos mascarilla. Pero estamos... Fíjense, somos atemporal totalmente, sabes? Imaginaste, en plan, yo hice como que recuerdos de Vietnam. Como viches ti esa época? Puf, Chungo, pues fuches mira, así, Steven Sola, bueno, a ver,
estiven ben comparado co resto da xente que pasou non moi mal tal, pero eu tive a sorte de poder estar literalmente aislada na casa do meu avó, que este ano cumple 100 anos, 100 anaz. 100 anazos, cunha pandemia por Que medio. me enseñaste o teu avó e ollo, Eses 100 anos... Esos 100 anos están Que- ben levados con licor. Quen llos dera a moitos, así, 100 anos. E claro, estiven un mes e pico totalmente aislada, aínda que o meu avó vivía abaixo, pero claro, tiña a miña nai dando quimio, Buah. o meu avó, que ten moitos anos, eu acababa de chegar de Madrid. Porque xusto a pandemia púxose o día do meu cumpleanos, 13 de marzo. Sempre me lembrarei desa data porque era o meu... Felicidades, hoxe teu cumple. Parabéns. Parabéns. Esperamos esta data. Porque estamos en 13... Non sabedes, igual é o meu cumple, quen sabe? Quen sabe? Igual é fin de ano. Igual o outono porque eu estou con chaqueta e ti non. Sí, pero é temporal. É temporal. Non sei. Igual estou morrendo eu de frío, que nin Dios, sabes? Mira, eu sí que estou morrendo de frío. Se me tiñas mãos super frío. Uyo, Flipas, acabas de flipar. Hostia, Flipas. Mr. Freeze, eh? Sí, totalmente, sempre as teño frías. Que vos estabas contando de... Sí, eso, que estiven un mes e pico sola, sen... foi un pouco traumático porque, claro, non podía ver a ninguén, pero deixábanme a comida nas escaleiras, entón iba con 2 mascarillas, pero non podía verlos directamente. Bueno, durante ese tempo, cando xa deixaron como sair a dar paseos tal, fixen vlogs no monte. E facíanseme virais, tío. Porque a xente estaba nas súas casas, eu botaba a andar polo monte, en plan, bueno, vamos buscar rastro de corzos. Literalmente, ou vamos ver se o Xabarín, Xabarín Club, se o Xabarín estaba por aí, bueno, moitas veces anda por cerca dos meus avós, e gravei os corzos, vin restos, bueno, de Xabarín, así, de diferentes animais, e a xente estaba como entretida, e facía vlogs. Bueno, hoxe vamos a andar polo monte. Claro, E iba polas pistas, porque a casa dos meus avós está nunha aldea, Ribadeume, Cachopal, As Pontes, estaba por aí. Pero bueno, ti como pasaches? Carlos non foi o mundo, literalmente. Claro, é que eu, dende o máximo respeto, pero absoluto, É que vas a dicir unha burrada. Que eu, miedache, tío. eu pasei no moi ben. Claro, é que, claro, vou matizar. Matiza. Tuve moitísima sorte, moitísima sorte. Estuve bendecido de que eu seguía cobrando igual. Podía facer o meu traballo. Estaba con conexión a internet, cas comodidades todas, todo. Eu son unha persona moi caseira. Entón era a túa salsa, tío. Non me importou. Entonces, eu facía o cos meus colegas, xa casi todos os días falábamos por Discord. Vale. O sea, para mí non cambiou nada. Discord, tío. Claro. Non me cambiou nada eso. Sí. Aparte outro, a miña familia estaba perfecta. Claro, é que esa é unha sorte que é moi... A miña familia estaba perfectamente, a miña familia principal, obviamente. Genial, os meus colegas estaban, os meus amigos tamén estaban perfectos, a súa familia tamén estaba perfecta. O sea, claro. Estabades nunha burbulla, quizás. Totalmente. Entonces, eu non podo, claro, para min, pois claro, despois eu vivía nun edificio, eu vivía en 40 metros cuadrados. Que esa é outra. Claro. Cambié parella. A verdad, moi ben, o sea, facían xugos, todo tal. Sí, o xugo tamén esa tal, en plan, que era como, claro, o bo é que ti tiñas o teu traballo, seguías traballando e así, pero o mundo era un caos. Era un caos. Eu vía como un apagón que os pisos abaixo. é posible que vai haber Claro. nun tempo. Aquí, ollo, que nadie sabe si estamos xa nun apagón ou non. Mirade, comprobade que teñades luz. Home, se non estaríamos ben. Gasolina, por favor. Gasolina, é moi importante. É moi importante, vale. A ver, se non teñen corrente tampouco poderían estar vendo isto, era mía. Despois xa... Ti pasouche o de... que quizás non, pero que te agobiaba despois, nese momento, ver multitudes de xente.
No. No, eu comentaba, mira, falaba con un creador de contido que teremos, ou igual xo a bichedes, chamado Pablo. Pablo, sí. Aquí estamos, claro que él colleu a viralidade tamén, como a min na pandemia. É verdade, tío. E non fomos conscientes como de, chámalle éxito, chámalle viralidade, cando salimos. Sabes? Porque ti vías números que decía el. Eu vía números medrar aí. E non sabías que había persoas detrás. Claro, da era, ti non eras consciente. Tal, entonces cando saliu, en realidad ven alguén e che di, hola, eres tal. Eres o que estabas no confinamento. Entonces aí sí que foi como pois a multitudes e tal, pero non, ti sí, tu veches como esa... Eu sí, do tema de aglomeracións e así sí que me costaba bastante, porque era eso, eu estive en sol 100%, mínimo, creo recordar que penso que foron 2 meses, porque sempre digo mes e medio, pero penso que foron 2 meses. Sí. Sen ver a unha persoa, nin a verdade ti estabas ca túa moza e así, pero jova, era diferente. Despois co medo que che crea, eu viña de Madrid, tío. Entón, claro, o meu Madrid estaba sola tamén. Sí, en Madrid estaba sola. É que o tema foi que ese día, o 13 de marzo, na miña oficina non había ninguén. Estábamos 3 ou 4 tal, porque a xente ia ás súas casas tal, era o meu cumpleanos e eu estaba, pois mira, que vou estar metida nunha habitación. Prefiro rematar a miña xornada laboral aquí e non teletraballar e xa me irei para ali para tal. E durante todo o día miña nai con quimio na etapa que estaba super delicada, tío. Chamándome en plan, por favor, Paula, non sei que, vaite pa casa, non sei que, bueno, super agobiada. E dicíame, vaiche buscar o teu pai? Eu, non, mamá, non quero, porque claro, tes medo de, eu non sabía se vou tiño. Que eso... Nesta oficina éramos 100 persoas, tío. Moita incertidumbre. Hoxe en día non sei se o pasei directamente, porque eu nunca tive síntomas, pero bueno, que estás coa incertidumbre, os primeiros meses foron catastróficos, entón, eu estaba super agobiada de dicir, como vou a ir ca miña nai con quimio? Ni te coña, en plan, quedome en Madrid 100%. Vale, durante todo o día a miña mãe chamándome, por favor, Paula, por favor, que se queres vaiche buscar o teu pai, non sei que, eu, non, mamá, por favor, non sei que, bueno. Vale, chego a casa, estou nada de tranqui, fun a compra, que eso era un caos. Walking Dead. De Walking Dead, higiénico, non sei que, tal, collín o que puiden, porque claro, o sair tarde de traballar, entre comillas, xa non había moita cosa, pero bueno. Cheguei e tal, echábame outra vez miña nai e dixenlle, mamá, son consciente que é o meu cumple, son consciente que estás agobiada. Eu falei así en plan, intentando tranquilizala. Vou estar ben, por favor, o que non quero ir a Galicia, porque non sei se o teño eu, e non quero que vos pase nada. Claro. Directamente. A túa situación e tal. Todo. E dime, no, estuve chamando, porque papá está a 5 minutos da túa casa, madre. Esa foi a miña cara, en plan, hola. Que? E dixen, sí, durante todo o tempo. Dixo yo o meu pai, sal por ela, porque isto vai para largo. Miña nai tiña a sensación, eu estaba toda chill, eu son moi chill. Entón eu pensaba que era algo, dun mes, ou 2 meses. Claro, a ver, si... Claro, vale. Momento de chegar o meu pai, eu estaba con 2 FP2, meu pai tamén. Fixemos unha mudanza de toda a habitación en esas horas, collimos, metimos todo no coche, chegamos a... Bueno, xusto cando pechaban as fronteiras, xusto ese día que pechaban o 14 de marzo. Sí? Sí, Xusto, vale. Que foi, sí, xusto chegamos, deixoume no piso de arriba do meu avó e quedeime aislada. Literal, e fomos como un taxista que as FP2 todo o camiño e un plan, é que estades locos, non sei que tal, e meu pai díxome, isto vai para largo, Paula, por favor, confía en túa nai. E sorte que, porque eu podía dicir, papá, volve palo, por favor, pero claro, estaba literalmente... Ah, non me rayes, déixame. Volve palo, por favor. Entonces, claro, pois literalmente fixen aislamento eu sola no piso de arriba dos meus avós, estiven, eso, sola. E bueno, foi un pouco traumático ese momento. E como le vestía ahora a Soledad? Pois a Soledad como?
buscar ruptura hoxe. Bueno, ahora claro, es que isto tamén é casualidade ahora. Onde estamos? El Non sei. Lorbé. Que é isto? Lorbé. Lorbé. Queres ir a Lorbé? A ver, vamos a ver. Veña, vamos a Que é Lordec? Que Lorbé? Que a vida? Que é? Ostras, Para me ir á conta, praia tío. tens que ir polo outro lado. Que xa non podemos ir. Non podemos ir, vamos ao Porto. Vale. Tamén. Sempre me fixo gracia este tipo de señal. A de Corzos. Sí, me gusta moito. Despois vou che contar unha anécdota que non che Pero vou podes dicir contala aquí ahora. diante de cabo. Ah, vale. Porque, bueno, igual prescrilo. Involucro. Uf. No. No. Non morreu nadie, non morreu ningún tipo de animal, nin nada, o sea, con respecto a unha señal. Vale. Ah, vale. Vale. Era joven. Eres joven e loco, inconsciente, loco. Quen mo fixo unha loucura? Dime ti unha loucura. Son unha persona moi tranquila. Moi tranquila. E sí que é certo que boto de menos ter unha adolescencia loca. Zumbada. Eu tampouco tu. Zumbada, sí. Un pouco, non sei. A ver, eu non é que tu era adolescente zumbada, has visto? Ai, que me boto fora. É que tens que ir mirando as líneas, por favor, te pido. Eu non, pero a mí me vou despois, como máis tarde, aos 17. Bueno, os 17 tamén a Aos adolescencia. 18. Eu fui sacar o carné e volvíme loco, non no coche. Tes pinta, Pero Non vas a enganar a ninguén. sí, Sí, tes pinta, tío. é que teño pinteo. De ter unha adolescencia complicada, No, ao contrario, eu ser moi tranquilo. pero de facer cosas locas, digo. No, nada. Pues acabas de dicir que sí. Aos 18. Bueno, para min adolescencia... Pero tampouco loca. De... Loca de un... A ver, dime unha anécdota. Que se poda contar. Claro. Se non tes ninguna anécdota que non podas contar É que, aquí... sabes o que pasa? Que me veñen... Caes todo o discurso, tío, pero absolutamente todo o discurso. Veñen unhas... Por aquí. Pero es que estásme contestando a pregunta que antes dicías, no, eu... É que me veñen todas as peores. É que, tío, é Eu que que tes sei. unha cara de... A ver, diala serio? moitísimo, tío. No. Que no? Por aí. No, por aquí non, sí. Sí. No. A cortiña. Veña, a ver, cambiamos de tema, entón. Cal foi a locura máis tocha que fixeches por amor? Ai, por amor. Veña, así cambiamos de un lado para outro. Por amor. Bueno, eu de escaparme aos baños no recreo. Eso está guai. Sí, bueno. Algo Sí, de- esa é locura sí, pero nunca, é verdade, isto antes parece que sonou, pero no, eu sempre, a verdade que eu tuve uns valores moi claros nese aspecto. A verdade que eu sempre tuve máis amigas que amigos. Vale. E actualmente teño. E a miña profesión levoume tamén a eso. Máis amigas que amigos. Claro, Claro. tanto o ciclo como a miña carreira, éramos 4 homes, 20 mulleres, na carreira éramos 4 homes e 110 mulleres. Entonces, eu sempre fui como moi criado nun ambiente Sí. feminino. E sempre tuve uns valores moi... No, eu de claros. ser fiel, é que é algo que non tolero ser infiel. O sea, é a única Joder, cousa que eu sentime fatal, en plan... De feito, nunca estuve con nadie. Quero dicir, a ver, porque agora teño unha parella, o sea, aos bastantes Sí. anos e tal, pero sempre fun de estar solo, ao meu ritmo. E aparte tiraba moito para atrás, ter moza. Porque vía, daquela sobre todo, Claro. sentiña, daquela había había. moitísimo máis, evolucionamos, moito máis machismo, Sí, moitísimo máis. pero ainda que... Ainda queda, pero daquela era unha locura, O sea, fai 13 anos, 14 anos, Sí, avanzouse, nota, o sea, é unha evolución, a ver, Totalmente. se nota que tal, pero daquela eu vía esas parellas e eu non quero non isto. quero isto. Sí, tal. O sea, isto é unha relación, Sí. pues estaba rodeado de ese tipo de parellas. E eu, non, estou mo rollo, tranquilo, a min deixadme en paz. Eu estou moi cómoda en parella, tío, porque me encanta compartir a vida con outra persoa. Estou super cómoda, entón. Sí, gusta. Xusto, sí, moitísimo. E xusto nos únicos momentos que eu estive solteira, eu estaba a miña bola, tío. Nada, non quería saber nada de ninguén, estaba na miña bola. Mira un can, que bueno. Que bonito. Can. Que rico. E sempre quero estar como a miña bola, tal, non sei que, entón. Pois sí, e xa está, canto levamos falando? Non o sei, Unha hora e pico, eu estou encantadísimo. Estamos paseando por... Estamos paseando. Mera, e claro, a xente non o ve. E podes dicir por onde estamos? Sí, estamos ahora mismo en Montañedo. En a Fosa Grande. Imaginas?
Hola, amigo, ¿qué tal? Podes... Pode ser, podemos estar en calquer Onde sitio ahora queres? mesmo, Onde queres? Onde queres que Podemos estemos? estar en Bruselas ou... Totalmente. Ostras, sigo falar é francés, non me diga francés, En francés. É francés, tío. Moloume. Ui. Vamos falar aquí outra anécdota antes de despedir a Blondie. Ah, a pregunta clásica. Escoita, que hai pregunta clásica? Sí. Rollo Estás en la- algo. Rollo la revuelta. La revuelta, la resistencia, chámelle. A ver, que soltas, Estás dando medo. A verdade que pregunto sempre de forma diferente, ahora que eu te conto. Porque nunca me acordo, entón pregunto, cal é a última vez que trallaches nun coche? Estásme preguntando esto en pleno proceso de ruptura. Sí. Bueno, pero está ben, non pasa Claro. nada. Está relacionado con un... Pero rompeche. Claro, non se Non sabe. sabe. Estuve en ruptura, quen sabe? Claro. Cando verás isto? A última vez, ou incluso, ou sea, bueno, sí, a última vez. Pois mira, nun coche a min préstame moitísimo. ¡Oh! No, pero Espera, contra todo pronóstico. é super cómodo. O sea, a mí... Cómodo? Sí. No, non só. A ver, depende de como te poñas, pero no momento que xa tes un sitio onde facelo, non vas co coche. Pero entón vai bastantes anos porque eu cando me independicei, pois quizáis 2 anos, 3 que non. Porque tes outros sitios onde facelo. Sí, a ver. Pero bueno, cando non tes onde facelo, pois daquela, pois todo o rato. Pero cómodo, tío, cando lle pillas o truco. Sí. Claro, bueno, a postura es que, sí, que Hai posturas que é inviable, Gaby. Por favor. escalar polo sillín do coche, claro, hai que ter cuidado co volante. Pero sí. Ti cando? Xa hai tempo, Ves? É que cando tes Xa hai tempo, un claro. piso, Claro, estás independizado, pa que onde vas está unha poner cama un para min? Claro. Ou cociña. Pa que vas ter que buscarte aí as formas de facelo directamente. Empañase todo, pensas que a xente non o está notando. Isto é un tema, É que Que todo o mundo di, non se nota, esos todo cristales, empañado. esos cristales empañados cheiran, Esos que estás empañados, a marca, todo. e dentro tamén cheira. Como queda un coche despois de... Buah, chaval, vaya Cristo, Sí, vaya sí. Cristo bendito. Vaya Cristo. Chaval. A verdade que ahora que vas a deixar loco porque hai pouca xente que me dixo aquí que fora un sitio cómodo, Bueno, é que eu son super pequena, tío. Claro, bueno, Son pequeniña. pero Se mides 4 metros, claro. pois evidentemente... Correcto. No, bueno, eso chico. Vale. Dixesme aquí, Sí. pero despois levasme a casa. Fora de cámaras. Quedome aquí. Quedas aí. Ves aquilo? Vas tirando por aí para arriba, polo montiño, e vais-te buscar a vida, vale? Pois nada, Con placer. encantada outra vez. Xa falaremos. Gracias por estar Vémonos aquí. pronto. Despois douche un sobre. Vale, Que pasta. vale, perfecto. Eran 5.000, 3.000, 40.000. Tío, fora. A xente, Chao, Dios. vámonos. Ai, Dios mío, esta xente, tío, estos influencers do carallo que veñen aquí a min a tocarme o juego pedindo cartos e tal. Deixa ir, deixa. Xa aprenderá. Hai que manterse humildes, xente. Hai que manterse humildes. Consello que che dou. Ok? Sí? Cal é a miña cámara? Un bequiño ata mañán, home! Veña pola sombra.